Boas, son Sugarri do Pombo e con este vídeo quero mostrar o meu apoio ao Festival de Las Fest que están levando a cabo unha campaña de financiación a través da plataforma goteo.org. E bueno, eu apoio este festival pois por varias razóns. Primeiro porque é un festival feito con criterio, por persoas que se adican con paixón á xestión cultural. Tamén porque creo que dende a cidadanía temos a sorte, o deber, o dereito de poder ser parte dun festival comprometido, con propostas que son a menudo pois, menos visibles. Terceiro, porque bueno, é un festival diverso que mostra a complexidade, a diversidade deste mundo plural diverso no que vivimos. Así que animo vos a todas a que participedes, que sexades parte deste festival Píntame de las Fest.